Hai unhas semanas comezaban as obras na TAP de Noia, que está a executar a empresa Espina Obras Hidráulicas. Ven de iniciarse as obras de ampliación da estación de tratamento de agua potable, neste caso o que é a estación de abastecemento de agua aos domicilios, un investimento que vai a supoñer pois aproximadamente 1.400.000 ou 1.500.000 euros, que sumado ás actuacións que se están levando a cabo na depuradora, pois vai a supoñer que nesta anualidade 2024 e 2025 pois se invistan aproximadamente 5 millóns de euros en dúas instalacións municipais de importancia estratégica para o Concello, como é o tratamento das aguas residuais e o tratamento da auga potable. Somos conscientes de que son obras das que vimos anunciando e traballando ao longo dos últimos anos, pero finalmente pois era certo o que decíamos, que era un proceso longo, que era un proceso complexo, pero finalmente eses dous investimentos están aí, estás empezando ca súa materialización. Os traballos, que se executarán nun prazo de 6 meses, consistirán na instalación dun pretratamento completo, 2 bombas somerxibles e a automatización do proceso. Executarase ademais unha nova liña de lodos e un bombeo de recirculación para desinfección, así como a reforma do circuito hidráulico e da instalación eléctrica. Unha vez finalizada a obra, ampliarase considerablemente a capacidade de abastecemento, pasando de 15.000 a 24.000 habitantes.